Nadalo San Juan. Era medianoite, era medianoite de San Juan. Relucían las estrellas, na noite máis pequeneira de todas as do verán. Pouco a pouco nun piñeiro, dun fragoso piñeiral, unha caterva de inxertos puxéronse ao mar contentos, unha árbore de Nadal. Xuntáronse os vagalumes, xuntáronse de redor, acendidos como a lume sobre as folliñas de arume, dando moito resplandor. Xuntáronse os pirilampos, chegados de Portugal, porque foron convidados a dar lampos sobre o campo para celebrar o Nadal. Xuntáronse as xoaniñas, escarabellos, saltóns, abellas, abelaíñas, abellóns e libeliñas, cos grilos e escornabois. Que lindo loce o piñeiro, cos lucecús pendurados, como as estreliñas do ceo, lucindo luces luceiros, cos seus cús iluminados. Eses insectos das polas, vaya, que tolos están, celebran a noite boa, totalmente fora de onda, pola noite de San Juan. Non son pagos, nin son tolos, por ser